Ola, nenos e nenas. Hoxe toca traballar sobre un conto sobre o mar e sobre os animales do mar. Entón, é un conto sobre un polvo que se chama Octavio. E vou vos propoñer unha manualidade, pero unha manualidade que vos vai gustar moito, porque é unha manualidade que ten algo de maxia. É un pouco sorpresa, ao final dela. Entonces vou vos decir como vamos a facela. Mirade, necesitamos rotuladores permanentes, vale? Necesitamos unha tesoira, unha regla, necesitamos cartulina blanca e negra. E necesitamos tamén estas bolsas de conxelar. Vale. E que vamos a facer? Bueno, pois collemos unha bolsa, primeiro collemos unha bolsa destas transparentes e sabedes que polo lado de abaixo vamos a poñer a que ten dibuixo, pola parte de arriba, vamos a dibuixar. E vamos a dibuixar os animais deste conto, do polvo que non quería ser polvo, Octavio, quería ser outro tipo de animal. Entonces, vamos a empezar a dibuixalos. Que animales aparecen neste conto? Pois aparecen os seguintes animais, mirad, que vos ensino. Aparece unha balea, aparece un golfiño, aparece unha quenlla, aparece un peixe espada e un banco de peixes, vale? Pois eso temos que dibuixalos, vale? Vamos a dibuixalos nesta bolsa de plástico transparente. Bueno, pois empezamos a dibuixalos. Os peixiños, eu fíxenos aí para ir copiándoos, porque claro, a ver, dibuixar os peixiños, bueno, igual son un pouquiño difíciles. Entonces, para copiálos, por eso os dibuixei aquí previamente, vale? Dibuixo un banco de peixes. Tamén no conto aparece un golfiño. Un golfiño. Sabedes que os golfiños son os animais máis listos, Os animais máis listos son os golfiños. Despois tamén aparece unha quenlla. Quenlla que hai de moitos tipos. O máis perigoso é a quenlla branca. Dibuixamos unha quenlla cos seus dentes afilados, vale? Que máis vamos a dibuixar? Quédanos de dibuixar unha balea. Unha balea co seu chorro. Vamos a dibuixar tamén o polvo Octavio. Cantas patas ten un polvo? Pois ten 8 patas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O polvo Octavio. E vamos a dibuixar tamén o peixe espada, vale? Que ten un fociño moi largo. Vale. Despois este dibuixo podémolo completar con un fondo mariño. Podemos poñer algas. Corales. E vámolo ir pintando, de acordo? Bueno, pois isto vámolo ir coloreando despois de diferentes colores, de acordo? Vale, eso por un lado. Despois temos que recortar do tamaño da bolsa
de conxelar, temos que recortar unha cartulina de cor negra. Vale, esta cartulina de cor negra vámola introducir dentro do que dibuixo que xa fixemos. Metémola dentro, aquí igual vos tenen que axudar os papás a metela. Vamos a ir metendo dentro, ¿sí? Tengo que recortar do mismo tamaño, evidentemente, que a bolsa de conxelado. Vedes? ¿Sí? O mismo tamaño, vale? E agora, que vamos facer? Pois vamos dibuixar unha linterna, porque xa vos dixe que esta manualidade tiña unha sorpresa. Entón, collemos e dibuixamos unha linterna na cartulina branca. De acordo? Entonces, vamos a dibuixar unha linterna. E vamos simular como se a linterna estuvera acesa. Entón, vamos a facer así, inclinando así un pouco, como se tuvera acesa esta linterna. Vale, agora vamos colorearla. Coloreamos a linterna. Da cor que vosotros queirades, coloreadla. Eu puxenlla color vermella, porque me gusta. Como queirades. De acordo? Ahora vamos a pintar esta parte que sería a que ilumina a linterna de cor amarela. De acordo? E agora imos recortala. Pola liña negra do debuxo. Vale, perfecto. Xa teño linterna, teño cartulina negra e os animais que dibuixei antes. Vale? Pois agora vades ver a maxia que vos decía que era unha manualidade máxica. Vedes a linterna? Ben, pois esta linterna agora metedela por dentro e por encima da cartulina negra, por encima da cartulina negra. E mirade que ocorre. Mirade, mirade, mirade que chulada. Se enfoco, vedes, vou vendo o fondo mariño que dibuixei antes, pero solo cando enfoco. Mirade, aquí temos o golfiño, movo a linterna e busco outra personaxe. Este calé, a Kenya, vedes? Vedes? Octavio, reconocedes Octavio? Máis cousas que aparecen. O peixe espada, vedes? E a balea e o banco de peixes, vedes? É dicir, que a nosa linterna vai ir iluminando
todo o fondo mariño que dibuixei previamente. Vedes? Xirades para un lado, xirades para outro e ides buscando as persoaxes que aparecen no conto. Que vos parece? Gústavos? Gústavos a sorpresa? Bueno, un biquiño para todos vos. Besiños. Chao.